A campaña de Nadal rematou e os comercios somérxense de cheo nas rebaixas de inverno. As tendas e establecementos comezan a facer os seus descontos, aínda que, segundo explican en Vilagarcía, polo de agora as vendas van lentas. Bueno, eu penso que un poquinho máis frouxa que outros anos, vale, é verdade que, bueno, ainda estamos nos primeiros días e ás veces pois estamos ainda un pouco organizando todas as festas, todo o que os reyes e todas esas cousas, entonces, bueno, pois o mellor penso que se pode empezar a mobilizar un poquinho máis de cara xa da semana que ven ou así, non? Nos comercios poden atoparse descontos de máis dun 10%. Dende os establecementos destacan que as súas rebaixas son reais e os seus produtos de calidade. Pois hai rebaixas que se poden aproveitar, ademais, sobre todo en estas tendas que hai marcas de calidad que, vamos, que podes aproveitar un bo precio. Nos locales como este, ou no pequeno comercio, ti encontras as rebaixas reais, vale? É dicir, o escaparate que tiñas fai unha semana e o escaparate que tes agora con precios con descontos desde o 10% hasta o 30 ou 40. Os comercios chegan ás rebaixas tras unha campaña de Nadal que finalmente foi boa. Pois eu creo que un pouco mellor do que pensábamos todos. Sí, estábamos moi preocupados porque eso, bueno, acabamos a campaña do Nadal, penso que non maravillosa, pero ben. A pesar diso, a situación do comercio local continúa sendo delicada, especialmente coa subida dos prezos da luz, da gasolina e dos alugueres. A situación en xeral é delicada, hai que luchalo moito, traballalo moito, estar para seguir subsistindo, vamos. Pero sí que é verdade que levamos un montón de anos que vamos dunha cousa en outra, non? Porque primeiro foi a crise do ladrillo, depois foi a pandemia, despois tal. É verdade que os baixos, vamos, parece que estamos no centro dunha cidade como Madrid e Barcelona, non? Os comercios agardan que co paso do tempo a xente se volva a animar e ter unha boa campaña de rebaixas. Os descontos continuarán ata final de febreiro.